señores, como están? Son case as 7 da tarde, aquí estamos os do Voltas co Prato, como sempre, cociñando en directo. E vedes que teño aquí o maravilloso, único, inigualable, inimitable libro do Voltas co Prato. Alguén de aquí ten o libro do Voltas co Prato? Non? Aquí hai unha señora que sí que o ten, moi ben. Ti tamén, o resto usted non ten? No, no. E gustaría ter un libro do Voltas co Prato? Pois claro. Sí? Sí. Pois por 20 euros teno na librería. Gracias. Pois irei mirar, a ver se está. Porque este libro, eu regalaba este libro, pero este libro é para un sorteo. Así que, señoras e señores, a partir de xa podedes entrar no noso Instagram, @voltascoprato, porque esta semana vamos sortear este libro do Voltas co Prato, vale? O venres, perdón, pecharemos o sorteo e o luns saberase o gañador ou a gañadora. Así que participade, espallade, dadelle amor, compartide e gañade un libro do Voltas co Prato. Ata o venres, Ata o venres. Supoño que queredes comer, non? Ou cociñar ou algo desto, non? Queredes ver a xente importante? Importante, claro. Pois aquí, evidentemente, faltanos alguén, así que desde aquí chamamos... Os cociñeiros! Veña, vamos para! Xulio Mato, Coque Fariña están connosco no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Que chegamos antes que ti aquí. Estamos aí. Home, claro, pero porque eu tiña que vir desde aí, sabes? Saudar a xente. Moi largo camiño. Claro, despedir a xente que estaba con nós e demais. Bueno, que hai sorteo do libro? Ai, que ben. Sí, Hai escoitamos, sorteo do xa libro. escoitamos. Que ibas escoitar, se non atendes ao que digo. Estou non? super atento sempre que dis ti. Por se te metes comigo. Ah, vale. Bueno, pois eso, que participade, por favor, no sorteo, porque regalamos este libriño e regalaremos máis cousas. Estamos con ganas de agasallar, Estamos moi contentos e contentas no Voltas co Prato. Supoño que vides con ganas tamén de cociñar, así que a ver que nos trae Rosa de Moaña. Eu son Celita, veña de Catoira. E ora vamos a decir como eu fago o cudillo na miña casa. Paso no aceite, nese aceite paso cebola, allo, e cando está todo doradiño, boto yo a carne. Azafrán, menta blanca, viño blanco, a ferver moi lentamente, e cando estea, quito a carne, e con ese juguinho que me queda abaixo da cebola e do allo, que me sirven para outras cousas. Eu non tiro nada deso, E non sei como van a facer estes grandes cociñeiros. Se está mal, vou yo dicir, Está mellor co meu, tamén eu vou dicir. Salude a miña familia, porque é todo de Catoira. Non era Rosa de Moaña, non era Rosa. Rosa estivo venres con nós. Era Tilita de Catoira, que é convidada hoxe no Voltas co Prato, e que pedía material do bo, lo medro. Así que a ver que temos hoxe para Tilita, Xulio Mato. Pois alegrome moito que Tilita suxira esta receita, porque eu vou facer un lomedro estilo alemán. German. Estilo German style. Deutsch style. With repolo. Vale? Repolo. Entón temos, ves, teño xa o lomedro aquí cocido, cocino con cebola, cenoria, bueno, despois xa te explico todo. E agora que vamos facer é, teño o forno prequentando, vámonos meter no forno para que dore. E con esta agua da cocción, estas verduras que cocinan con él, vamos a facer unhas salsiñas super ricas. E despois, como o chucrut, a mí non me gusta esa col fermentada, vamos a facer un repolo. Porque o repolo fermentado sí que che gusta. No, non vou fermentar. Ah, vale. Pero vas facer repolo. Vou facer repolo, non? Estás atento. Non po caldo, non po caldo. Non po caldo. Non po caldo. Vámonos escaldar e vámonos saltear. Moi ben. Pois Xulio Mato vai facer un estilo alemán co seu lomedro. E Coque Fariña? Pois eu vou facelo guisado. Ai, que rico. El ten os enteiros, eu corteino. Pero cortadiño. Sí, para que se faga os pouquiños aí, pouquiño a pouco. E que meter un par deses aquí tampouco me cabía. Non era plan. Pois, señoras e señores, facemos lomedro na Voltas co Prato, marchamos con Coque Fariña. Veña, vamos alá. Mira, teño aquí, baila, o aceite a quecer. Vale, valo selar, non entendo. Sí, puxenlle sal e pementa. Sí, vexo que ten por aí un pouco de pimenta, vamos. Selalos. Material do bo. Vale. Selando. Iba a subir. Despois, quitos en este mismo aceite as verduriñas. Ah, para que xa teña ese saborciño, Claro. non? Do propio lomedro que lle metes. Vale, gusto. Mira, voulle poñer tomate, 3 tomates maduros, zanahoira, allo porro, cebola... E o allo cortado así a cabeza enteira. Sí, a cabeza enteira, cortado a medio. Metelo todo aí, facer aí a salsiña. Primeiro, quitamos isto, poñemos as verduras, pochamos, volvemos a poñer a carne, vino tinto e ala, chup, Ostras. aí, pouquiño a pouco.
Pois, se ti tes un lomedro e non sabes que facer con el, podes chamar a Voltas co Prato para que che contemos algún tipo de receita. 664-483419, ese é o teléfono do noso programa, así que, por favor, chamade, porque ademais de todo isto, ademais de poder falar, consultar, dúbidas o que queirades, repartimos cartos, non só un sorteo de libro, tamén cartos, así que 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión dos lomedros. Deixamos a Coque Fariña aquí. Ya está aí, pochando, que xa casi vai a vou estar. con Xulio Mato. E teño unha cousa moi importante que contar, moi importante para a xente que está na casa. Seguramente vostedes pensan que un home tan atractivo como Xulio Mato... un home tan atractivo como Xulio Mato... Que tonto vas a ser. É unha muller tan atractiva como Coque Fariña... Están solteiros, Están solteiros. pero no. Pois non, non están solteiros. No día de onte, Xulio Mato celebrou os seus 18 anos de casado. Dámoslle un aplauso a Xulio Mato. As bodas de cuarzo se chaman, As bodas de cuarzo, que é o que se chaman. Pero. Non queda a historia aí. Vamos con Coque Fariña, porque non queda a historia aí. Esta muller, no día de onte, celebrou co seu santo marido 30 anos de casada. Un aplauso para Coque Fariña. No día de onte os dous, Sí, sí. Xulio Mato máis ti, celebrando a boda e non están casados xuntos. Nada, mira, pero No. estamos sincronizados, pensamos o mesmo. Estaba desincronizados Sí, para sí, casar. sí, sí. Sabes como se Eso chaman sí. as bodas de Sí, sí. Coque, de onte? Eran de perla. De perla, sí, sí. Ostras, 30 anos son moitos, Son moitos, é unha vida. Sí, sí, A ver, Unha tío, vida. Unha vida inteira. Seguimos con Xulio, veña, que está coriñando, mentre Mira, se la bota cóntache. aí. Bueno, o primeiro que vamos a facer, porque necesito tempo, Ajá. como che dixen, temos aquí os dous lomedros que cocemos nesta auga. Ahora che explico o que temos aquí na auga. Vamos a ir ao forno, vale? Vale. Teño o forno precalentado a tope, vale, vámonos ter entre 15 e 20 minutiños. 15-20 minutos. Aí vai, o que queremos é que dore un pouquiño aí dentro. Moi ben. Por Vale, arriba, mira, sobre todo, non? Vai quedar está, douradinho. están cocidos nesta auga. E ti dirás, que ten isto de alemán? Que ten isto de alemán? Pois mira, metémoslle unha cervexa aquí. Ah, moi alemán. Isto leva unha cervexa, uns 33 centilitros de cervexa, e cubrimos despois todo con auga. E a maiores ten unha rama de apio, que pode ser alemán tamén. Pode ser, claro. Unha cebola e zanahoria. É un par de zanahorias. A miña Entón, pregunta é, a cervexa non era alemán, Non sabemos, porque non podemos facer publicidade. pero sabemos que o bote era moi daqui. O bote, non sei, eu vin... Eu vin No, o- aquí non é galego. Pois xa, Vale? Xa. Bueno, mentres, ahora vou deixar que ferva isto un pouquiño e que reduzca, e despois vámonos triturar e vamos ter a salsiña. Vale. Vale? Temos que poñer a punto de sal e todo. Mira, aquí teño patacas que cocín con piel. Vamos a trepar aquí. e tú veches quitando a pele Quitei agora, a non? pela ahora, mantívenas na auga para que estén quentiñas, porque vamos a facer un puré moi sinxelo, Que vale? rico, puré. É o puré. Esmagamos co tenedor, como xa fixemos máis veces, un poquinho de sal, un poquinho de manteiga e puré listo. Ostras, como estás? Vale. Como estás? Como estou, Como estás, Lo medro alemán, Lo medro alemán. Pero con co cervexa seu- galega. Con Moi cervexa ben. galega, co seu puré e sin chucrut. Sin Porque chucrut. vamos a facer un salteado de repolo que lle vai super ben o... Porque non lle O gusta lomedro. o chucrut a Xulio Mato. A mí non me gusta demasiado, non? É así. Vamos chamar a convidada de hoxe a ver se lle parecen ben as receitas que estamos facendo con lomedro, que era o que pedía ela. Que pase, por favor, un aplauso para Tilita de Catoira, un aplauso para ela. Hola, chica. Ai, Ai, Tilita, como estás? Que a ti conoce eu. Mira, cando viñeche antes, o sea, cando te chamei antes, cando che din paso, din xinqueras de Moaña, chameite Rosa. Bueno, pois quizás pensando en Rosa de Moaña. Correcto, que veu benres e quedoume na cabeza. Ah, Claro. o que che gustaba máis. Tamén, bueno, a ver, pode ser, Tilita, nunca se sabe. Podía ser que che gustara máis Rosa, por eso me chamaste Rosa. Como te levas ti co lomedro este? Que? O codillo. Vocho señar, non está aquí. É codillo, en Sí, castelán. Tilita, Sí, mira. sí, sí, que está aí. Sí, Teño sí, aquí, sí, ves? sí. Está cocido Uy, e mi madre. ahora vamos a dourar aquí. Qué enorme. Vamos a meter aquí un pouco de ventilador para que mova máis o aire. Vale, e vamos, o que queremos é que seque e que quede doradiño. Despois vamos a botar a salsiña. Eu cocino aquí. Vale, mira, ten aquí a cebola. Vamos a facer a salsiña triturando todo isto. Sí, sí, para eu sou máis práctica, que te... Tienes máis práctica? Para facer eso. Bueno, pero eu estou dando unha idea, muller. Para un día que te queiras complicar. Este é moi sinxelo, é cocer e triturar. E despois vai levar un puré de pataca e un pouco de repolo salteado tamén. Gusta o repolo? Gústame mellor a verdura máis verde. Bueno, pois este témolo blanco.
Botamos un poquinho de perexil. As rabizas, a A mí tamén me col, gusta e máis a que navita. sea. Pero Gustoume a frase, gústame máis ben a verdura máis verde, A mí tamén, eh? No, pero son moi máis ben. de berza que de repolo, eh? Sí. Moi ben, moi ben. Non hai que dicir a verdade. No, además o repolo despois pode che dar unha mala tarde. Ou non. Ou non? Claro. Bo, Tamén ti nos podes dar unha mala tarde. eu todos os días. Claro. Eu todos os días. E non é verde. non- Non se sabe que color é. É color de panza burra, como digo a Correcto. Bueno, Xulio, entón, agora un poquinho de manteiga aí. Un poquinho de manteiga, botamos un poquinho de sal. Un pouquiño, di. Home, son 5 patacas, polo menos, eh? E agora, que simplemente o que facemos é mezclar todo ben e xa vamos ter o puré feito e deixámoslo aí apartado, vale? Tilita, Dime. que tens que dicir disto? Eu non sei, mentre non se probe, non teño Claro, nada tens que probalo. Incluso o repolo, eh? Pasa, pala. A ver. Non digo nada. Non dices nada. A ver, Hola, Coque, Tilita. que é o que che trae. Mira, estou aquí cortando unha pataca doce, vale? Para hacer uns chips para acompañar. Si podes... Mais, mira. Ves, estes xa están máis... Este é máis do teu estilo. máis do Si meu este que- estilo. Imoslle Pero de botar o todas viño, maneiras, vale? Que lle botar viño tinto? Viño tinto, Sí. para que quede a salsa oscuriña. Vale, que evapore un pouquiño, despois cubrimos Que co ben ule, gauda. é verdad. Este xa ule... Pois isto é, e deixalo despois, nada, 2 horas, 2 horas e media, depende da máis carne. ben. E despois quito a carne, colo as verduras, deixo outra vez aquí todo o xuguiño, que reduza con un pouquiño de manteiga para que colla brillo e ir napando a carne. Listo, estaría con eso. Ai, Tilita. Isto sí, este é o meu estilo. 2 horas, pero mira. Pero aquí hai imaxe... Ben, claro, Sí, aquí faremos xa un pouco de sei, trampa. que xa me engañastedes outra vez. Agora non me engañades máis. Mira, A ver, Eso xa tanto está. traballo non é, ou? Bueno, tens que estar aí 2 horas esperando. Sí, pero Podes- mira, levántaste, déxalo na casa, polo aí o lume, vas facendo as cousas, Hombre, claro. vas mirando a televisión de Para que tes o Galicia. aceite ali. É para o boniato, para para a o boniato. pataca doce, para facer os chips. Gusta cho boniato ou non? A pataca doce? Probáchelo. Os meus fillos, a mí non. moi ben, pois entón non botes, non botes. No, pero que o proben chips, con así, Vale. con as ariñas de sal, que Vale. quedan moi rico. Vale, eu son moi fan, eh? A mí gustame moito, eh? Para ti, Vale, pero só como eu, sino que és ti, muller. Pero bueno, así en chips está rico porque queda crocante, queda moi ben. Bueno, pois eu aquí teria que preguntar que che gusta máis, pero non sei se preguntarche que che gusta menos. Mira. a mí gustame todo. Dixetes que a pataca doce non. Bueno, o boniato non me gusta, pero non ten nada que ver, que non me gusta a mí o boniato para que non me guste ver como se fai. Ah. Bueno. O importante aquí é o lomedro, vale? Que é o que tens que probar, a ver como está. Vale ir pensar a zona de sufridores, vale? Despois chamamos. Claro, nada. Veña, un aplauso para Tilita que está con nós con a Volta Escoprata a Televisión de Galicia, vende Catoira. Eres aquí. Bueno, hoxe cociñamos lomedro. Non imagino mellor cheiriño na casa ca unha carne ao forno. E o lomedro sabedes que é o número 1. Tes dúbidas? O lomedro é a peza de porco que está na articulación da pata e ten esa graxiña que cando asamos queda zumarento por dentro, pero moi crocante por fora. E para iso temos que ter paciencia, como todo na vida. Podedes probar o sistema de Xulio, cocido e despois asado ou guisado, como o de Coque. O interesante deste asunto é comprobar que hai vida máis alá do xamón de porco, do raxo ou das costelas, que son moi habituais nas nosas casas. Animádevos a probar esta receita e veredes que o que digo ten fundamento. Despois xa non lo contades, como sempre, en @voltascoprato, onde, aí vai, unha persona por detrás, onde temos un sorteo maravilloso, dun libro da Voltas co Prato, así que, por favor, participade. Isto é como, sabes, cando non se teñen que ver cousas, así que se ven, pois acábanos de pasar. Bueno, pero eso é... Pero intervención estelar, É a televisión en directo, aquí non hai secretos, claro. eh? Claro, intervención estelar. Claro. Xulio, Mira, que? estou facendo a salsa, mira, estou Vale. triturando a cenoria, o apio e a cebola nesta salsiña e ti dirás, pero quedouche moi líquida. Pero quedouche moi líquida. Pero para eso sempre temos que ter a man un poquinho de maicena. Para espesar. Vamos a espesar con un poquinho de maicena. Moi ben. Eu como non tiña moi claro como iba a quedar, dixen, va, igual, vou arriscar, pero Quedou moi líquido. quedou moi líquida, vale? Moi ben, pois teño unha pregunta de concurso para a xente que está na casa, 50 euriños, así que atención. Que dous cociñados lle dá Xulio Mato ao seu lomedro? Cocido e asado. Lomedro. Lomedro, cocido e asado. 664-4834-9, chamado a Voltas co Prato, 50 euros. Vale, así que, por favor, chamade. Mira, Queremos falar con vos. vamos terminar a salsa tamén. Vos. Vamos a facer ferver. Vale. Vamos a botar aquí un poquinho de agua na maicena.
Pero canta llevar a botar toda. Voy a botar a que pida. Ah, vale, a que pida. Claro. Entonces vai botando pouco a pouco. Entón vamos a ir botando pouco a pouco. Ahora, cando ferva, temos aquí unha varilla que ti vas a ir remexendo e vamos a espesar hasta que vas decidir ti como queres a... como queres a cousa. A ver se teño aquí máis auga. Aquí non, pero teño aquí. Non teño recursos, teño un montón de cousas agachadas, por se me... A ver, Xuli, vas tardar moito. Cando ferva, mentre non ferva non lle podo botar, xa empeza a ferver. Non está fervendo, sí. Vamos a disolver ben a maicena, porque senón, se la disolvemos ben, podemos ter grumos aí, Vale, vale, uf. Disolvemos, disolvemos. Grumos non son bien. Bueno, pois nada. Espera, xa vai, hombre, xa vai. Na hora galega, vale. Que tensión, que tensión. Oye, pues podríamos pedir un día un poquinho de tempo a hora galega. Bueno. E contamos uns chistes. Venga, va, vamos alá, Venga, va. Remexe un pouco como se tiveras espíritu, veña. A ver, va. A ver. Así? A ver como está, un poquinho máis. Eu doulle máis, Xuli, por min... Veña, dalle, sin miedo. No, Aí digo, está, digo xa que... está. Xa temos. Como ves? Ben, mira. Sí. Vámonos a ver ahora. Espesou abondou. Ah, sí, mira. ves? Ah, Xa sí. temos. Hala. Vale. Entón xa, vamos a retirar do lume. Unha vez que xa ten a textura que ti queres, sácala. Sacámola do lume e vamos a deixar aquí ao lado. E ainda así pregunta, vaiche espesar un pouco máis ao refriar? Se enfría, sí, pero nos ímos a servir en canta, non necesitamos Vale, que... xa. Vale, entón temos aquí, isto por aquí, isto por aquí. Entón, auga fervendo, vale? Sí. Vamos a botar un poquinho de sal. Vas un pouco, mire, vas un pouco... Que pasou? Non sei. Non se ve nada. Un poquinho de sal, mira, e vamos cortar nunha xuliana moi finiña, vale? Ajá. Aí vai. Mira, taca. Isto que facemos é, vámoslo pasar, desde aquí, un segundo, simplemente un segundo que escalde. E xa E saca. aquí vamos a facer un alliño e vámoslo saltear. Vale. Moito máis rico isto que nada fermentado, o que? Necesitas máis tempo. Pa que? É que te vexo un pouco... No. Bueno. Eu que necesito é que me dore un pouquiño o lomedro, que xa está dobrando tamén, xa está. Vamos a deixar a Xulio que escala aquí as cousiñas, despois vai nas pasas pola tixola e vemos o resultado de coque fariña, a ver como vai. Vale, mira. Conto. A min a pataca doce xa me janou. Quitei a carne, colei as verduras, vale? E volvín botar aquí o que é a salsa. O que é a salsa toda, o líquido, vale? non? Voulle poñer un pouquiño de manteiga e agora reducir. Que reduza un pouquiño, meter a carne e ir mollando. Vai quedar moi simplemente. espesa. Queda melosiña, A mí sí. me gusta. Sí. Canto máis reduza, máis melosa queda. Claro. Uf, que rico. Mentres imos facendo... E as verduras esas que tes aí son para darlle ao can ou... Sí, ou as galiñas tamén, para que poñan ovos. Pero se non, a ver, se as queres aproveitar, sempre te valen para facer unha salsa, por exemplo. Ah, vale. Podría facer unha salsiña con ela. Sí. Mira o lamedro que chulo que queda co cor do viño. Sí. Sabes, queda así como... ¡Hala! Que ben ule. Oh, que maravilla, coque. Pero isto é ahora tempo e ir, mira, dándolle así. Telo aquí, tarlle que ir dando por riba todo o tempo, non? Todo o tempo. Claro. Igual isto é o máis sacrificado da receita. Bueno, pero polo baixiño aquí ahora está fervendo a cachón, pero polo baixiño que é o millor que ten. Sí. Para que quede xugosiño, para que se desfaga despois, entón... Estame entrando unhas ganas hora de comer. Bueno, pois... Xa lle queda pouco. E as patacas doces, nada, un chisquiño de sal na máis, sí, non? un chisquiño de sal. Que ademais hai que botarlle o sal cando están así quentes. quentiñas, Pues veña, dalle. Repartimos cartos con Xulio Mato, imos a Pontareas. Miguel, que tal? Boa tarde. Hola, Miguel. Hola, boa tarde. Como estás? Moi bien. Bueno, imagino que aproveitando estes días, porque non ven o outono, eh? Non ven máis. Non ven o outono, Miguel. Non sei en Pontareas como estades, pero aquí... Arcángel, xa. Sí. Nada, eu gustan máis pescas, ainda non puiden salir dar unha volta porque non se bebida. A que anda a fresca, dixo? A pesca. A pesca, entendí a pesca. Eu entendí a fresca. Miguel, a pesca ou a fresca? Os hongos. Non sei que dixo. Os cogumelos. Os cogumelos, Arceder, vale. E que tal? Pero oíche, que ben oímos, Pero escoita, non hai nada, non? Nada, que vai haber? Ambir. Ten fe. Non, xa, ten fe, como dixo Xulio, ten fe. Bueno, veña, Miguel, por 50 eurillos, dime que dous cociñados lle aplica Xulio Mato ao seu lomedro. Cocido e ao forno. Moi ben. Un aplauso para él que leva 50 euros. Moi ben, Miguel, pois nada,
nada, parabéns polos 50 euriños, que chova un pouquiño para que che salgan os cogumelos, vale? Gracias. Buenas tardes, chao. Veña, chao, chao, unha aperta, chao, chao. 50 euriños, que leva Miguel de Ponteareas, Vamos, celebramos, Vamos, Miguel. Moi ben. E o forno que? O forno hai que ir xa. Hai que ir xa, que senón... Mira. Aí está. Mira. Mira. Espera, a ver se la vamos a liar. Ostras. Ahí está. Estopou a piel, caramba. Chatán. Puxes brava, xa o puxeron o tachán. Mira, está. Sí, bueno, pero eu estaba asustado. Vale. Entón, mira, isto témolo aquí. Despois, nun momento, vamos a salsear. Xa o temos quentiño, doradiño. Recordemos que eso xa está cocido e agora asado, polo tanto, xa está apto. Por tanto, xa está apto para o consumo. Para a consumición, aí está. Entón, agora, tan pronto nos empeza a dorar, vamos a ir escurrindo aquí o noso repolo. Outra cousa, isto do Vai, Xulio pois, Mato faino, agora vai saltar iso. Para sustituir, non salta. Para sustituir a ese chucrut, esa especie de repolo fermentado que utilizan os alemáns. Que a ti non che gusta. Que a mí non me gusta e hai moita xente que tampouco. Os que lle gusten, pois, que fagan. Este é como facer a receita gallega. Claro, isto é achegar un pouquiño aquí. Claro. Utiliza cervexa de aquí. Este repolo só así, con os cachelos, é unha maravilla, Sí, sí. A máis pasado polo allo, mala guindilla, verdad? Hombre, ten unha guindilliña. Non sei Como andas co picante? Voy a preguntar. Vamos con Tilita, vamos con xente do A Voltas co Prato. Veña, vamos falar. Vou, Tilita, vou. A ver. Queres te sentar, que estás cansado. Estou bo. Por eso ves pa aquí. Non é por Queres acabar ti o programa? Queres seguir ti e eu quedo aquí? Ti pensas que non son capaz? Por eso mismo cho digo. Porque sei que sí. Como ves as receitas, Tilita? Vexos ben. Son distinto ao que eu estou acostumbrada a cociñar, pero claro, non podo comparar con eles. Porque ti como... Cociñeiros de elite. De que, ó? Eu era cociñeira... De elite, dixo que era cociñeiros de elite, chaval, dixo, Eu son cociñeira, eu era de aficionada. Pero todo o mundo, home, aprendes así, Sí. É logo como se aprende. Estamos vendo as dúas receitas, a de Xulio e a de Coque, as dúas teñen un aspecto espectacular. Espectacular. Entón, non sei así pola vista, si... A ver... Si te mollerías por algún. Claro, ti por a vista, ahora mismo, que estás vendo ese trozo grande, diste, eso alucino, Sí, pero sin embargo, de Coca así que a salsiña e tal, tamén... Pero eu vou co outra, como a máis pequena. Será porque eu as fago máis pequenas. Claro. Bueno, vamos ver o de Xulio de Preto. A ver si lle chista ou non. Non, xa os escutei. Veña, vamos con Xulio, vamos con Xulio. Vamos con Xulio. Dame un aplauso a Tilita, veña. Vamos. A ver, Xulio. Ponte en su lado. O que máis me gustou é que digo, vamos dar un aplauso a Tilita. Empeza a aplaudirse ela así mismo. Hombre, el ojo. Así, moi ben, moi ben. Eu Está contenta aquí. Temos máis carne. Na cociña. Como non vou estar contenta? Mira. Mira que maravilla. Temos aquí. Vou che poñer así uns trociños para que comas ti Non prefieras. podo comer eso. Bueno, me poden probar. Probas o que queiras. Mira, poñémosche un pouquiño deste repolo. Vouche buscar o que este mar verde, Esta parte de aquí, que está un poquinho Ti máis ves a mí verde. con pinta de comer todo esto. Bótalle guindilla. No, a guindilla está, queda aquí Non con todo. seas Mira, malo. poñémoslle un poquinho do puré tamén. Mira que rico, puré. Non seas malo que... Mira, o puré así. Esto apaga o Xulio. Sí, por favor. E ainda che queda a salsa. Vamos a botar a salsiña. Mira, chegamos un pouco o plato para non pringar todo. E mira que... Mira. Sudadiña. Bota polas patacas tamén un pouquinho, así. Ai. querer probar. Ai. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, o artista dos lomedros. Me gusta ahora. Veña, vamos ver o de Coque. Vente por aquí, Tilita, vamos ver o de Coque. Ostras, Pedrín. Me gustou aquí. Mira como cheira esto, Cheira ou non cheira? Cheira. Ya cheira Romeu, así. Sí, Romeu e tomillo. É que ule. Mira. Salseamos. Para que proveu isto? Sí. Pero, Tilita, só podes, con que probes un cachillo xa está, Si non fai falta comelo todo. Estaba lle dando hasta indigestión de pensalo. O meu é en todo ano. No, eso un podes probar un pouquinho na máis. Que lle estás botando? Os brotes verdes. Non querías verde? O verde queda lle de todo. Sí, pero non me gustan moito as cousas que
Pois non comas, non comas. Vamos a dar un super aplauso tamén a Coque Fariña, cociñeira e casada por 30 anos. Veña, vamos á mesa de probar, Tilita. Pasa para ali, diante. Oh. Ponte aí dese lado, do lado dereito. Aí. Chegou o momento de probar para Tilita, Como estás? Que me quere axudar? Botouse ás amigas. Botouse ás amigas. A ver, perdón. Taño dicindo ás amigas que comparta con elas. Veña, pregunta de concurso. Con que acompaña Coque o seu lomedro, Coque Fariña? Con pataca 12. Con pataca 12, 664 483 419, chamada a voltas co prato. Vai probando xa. Bueno, non teño que empezar en o ojo. Pero Tilita, si vai... Está sufrindo, É que... Pero un pouco, Sí, un bocadinho só. pero un bocadiño na máis. Eu estou sofrindo mirando tanta comida. Bueno, ti vai dando un pouquiño na máis e xa está. Somos de casa de fartura. Sí, home, claro. No, Somos así. Veña, por 50 euriños ao 664 483 419, con que acompaña Coque o seu lomedro? Con pataca 12. Con pataca 12, Así que chamade porque repartimos cartos. A ver como sabes. E imos ir a Vilanova de Arousa. María Josefa, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Sentados vendo-vos. Moi ben. A mellor resposta que se lle pode decir, esa é a mellor resposta que se pode decir neste programa, exactamente. Sentado Esa ben. comida comeu nonte a miña filla. Esta? Lomedro, sí. Esa mesma. Ostras, é que estaba bo. Pois debía de estar cando deixou o paso solo. O juezo pa o can, non? Bueno, por veña, por 50 euriños. Con que acompaña o Coque o lomedro? Así, con pataca dulce. Moi ben, aí está un aplauso para María Josefa. Que leva os 50 euriños. E dalle a súa buena aos dous. Moi ben, Gracias. se están escoitando, así que xa o saben, non? Moitas gracias. A patata dulce está buena, sabes? Ah, está boa? Sí, eu dicía que non me gustaba. Tilita. Está Bueno, María Josefa, pues Bueno, mandamosche niña. un bico enorme, gracias por participar e a próxima vez esto está- facer unha receita destas, vale? Esto está máis tierno. Vale. Veña, un bico. Porque como vai Hasta loguiño. cocinada así. Chao, chao. E Tilita sigue dando. No, eu non probo o Esta medro. non o probei. Ah, vale, pues dalle. Ai, que medioso eres, O sea, está comigo así diario. Diario. Quere que yo deixe para ese cho deixo. Vale, vale. Ten este pelo. Vale, xa está, vale. É que estes dos son para cañotas. Claro. Esto, é a merenda. Vamos alá. Vamos alá. Tilita de Catoira, despois de probar as dúas receitas, de ver esa imaxe brillante zumarenta do Voltas co Prato, bebe e prepárate porque quen gaña o A Voltas co Prato do día de hoxe? A mí ganan os dous. Ai xa, Home xa. E logo, como llevo a deixar a un solo? pois como nos outros 800 programas. E non podedes cambiar un programa? Nada. No. Na, Entende lo que... na, é que eu quero cobrar, e se non gana un non cobro. Entón, Ti corres igual que máis É moitísimo, ademais. Tilita, tarme que dicir un. Bueno, pois eu, para min, para ter o que comer eu quedome con este. O de Coque Fariña, aí está, coa pataca 12, Coa pataca 12. Señoras, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega, participen no sorteo, vémonos mañán con máis recetas no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Chao.